¿Sabían que chegamos a respirar unas 20.000 veces ao día? A maioría sen nin sequiera darnos conta. Pero, que pasa de verdade cada vez que collemos aire? Pois hoxe imos facer eso mismo, seguir a viaxe dunha soa respiración para entender como funciona este proceso que é, sinceramente, incrible. E todo se resume nesta pregunta, non si? Como é posible que un simple sopro de aire lle dé enerxía a todo o noso corpo? Porque, a ver, detrás dese acto tan senxelo de inspirar e expirar hai un mecanismo de precisión brutal, un mecanismo que nos mantén en marcha. Así que, sí, imos ver como funciona. Claro, dito así parece do máis simple, respirar e coller oxíxeno e botar fora dióxido de carbono, pero é moito máis que iso. Pensemos nisto. O oxíxeno é o combustible das nosas células, e o dióxido de carbono pois é o lixo que producen. O sistema respiratorio é nin máis nin menos o servizo de reparto e recollida máis eficiente que existe. Para que todo isto funcione, temos tres protagonistas, tres pezas clave. Primeiro, as vías respiratorias, que son as autoestradas por onde viaxa o aire. Despois, os pulmóns, que é onde pasa toda a acción. E por último, os músculos, o motor que pon todo en movimento. Vexamos o camiño que segue o aire, paso a paso. Moi ben, pois comenzamos. Sección 1, a porta de entrada. Aquí é onde arranca a nosa viaxe. O aire pode entrar tanto polo nariz como pola boca, certo? Pero o nariz é a opción, digamos, intelixente. Actúa como un porteiro de primeira. Ten unha dobre función. Por un lado, uns pequenos pelos que funcionan de filtro, atrapando po. E por outro, quenta o aire para que non chegue frío aos pulmóns. Un traballo fundamental para protexer o que ven despois. Vale, o aire xa pasou o primeiro control. Pero non, aínda non chegou aos pulmóns. Agora tócalle percorrer un labirinto de tubos, un camiño moi específico. Primeira parada, a farinxe, unha zona que se comparte co sistema dixestivo. Despois o aire baixa cara á larinxe. E aquí hai algo xenial, unha especie de comporta, a epiglote, que se encarga de que o aire vaya para os pulmóns e a comida para o estómago. Unha maravilla. E de paso, na larinxe temos as cordas vocais. Cando o aire pasa por elas, pois falamos. Pasada a larinxe, chegamos á tráquea. Esta é a autoestrada principal do aire, un tubo grande e forte. E como toda boa autoestrada, ao final ten unha bifurcación. Divídese en dous grandes carrís, os bronquios, un para o pulmón dereito e outro para o esquerdo. E unha vez dentro dos pulmóns, a cousa ponse interesante. Esa autopista convértese nun árbore xigante. Os bronquios comezan a ramificarse en tubos cada vez máis e máis pequenos, que son os bronquiolos. É unha rede espectacular, pensada para que o aire chegue a todas partes, ata o recuncho máis afastado. E con isto, chegamos ao momento clave, ao corazón de todo o sistema, o lugar onde, de verdade, ocorre a maxia, o intercambio de gases. Pero antes de ver esa maxia, un momento. Onde estamos? Nos pulmóns. Son dous órganos superdelicados, esponxosos. Por iso, a caixa torácica os protexe tan ben. E están envoltos nunas membranas, as pleuras, que lles permiten moverse, expandirse e contraerse sen rozamentos. Todo está pensado. E ao final de todo ese labirinto de tubiños, dos bronquiolos, que atopamos? Pois os alvéolos. Imaxinemos millóns e millóns de globos diminutos. Millóns! E aquí, nestes saquiños de aire, onde vai ter lugar o momento crucial de toda esta viaxe. E aquí é onde se fai o trato. O sangue que ven de todo o corpo chega ata aquí cargado de dióxido de carbono, o lixo. É como un camión que chega para descargar. Nos alvéolos solta ese CO2 e, a cambio, que recolle? Oxíxeno fresquiño. O combustible. E listo, o sangue sae de alí renovado, a repartir enerxía por todas partes. É un intercambio constante e vital. Vale, xa vimos o camiño e o intercambio. Pero, como se move o aire? Que forza fai que entre e saia sen que nin pensemos niso? Pois agora toca falar do motor de todo isto. O mecanismo é como unha danza perfectamente coordinada. Cando inspiramos, o diafragma baixa e os músculos que están entre as costelas levantanas. Que se consigue con isto? Pois máis espazo. A caixa torácica faise máis grande e os pulmóns expándense e chuchan o aire para dentro. E para botalo fora, máis fácil aínda. Todo se relaxa, os músculos volven ao seu sitio, o espazo redúcese e o aire sae só, sen esforzo. E así,
Una e outra vez, un ciclo sen fin que nos mantén con vida. E despois de ver todo esta viaxe, queda unha reflexión no aire, nunca mellor dito. Vimos o sofisticado que é este sistema, con filtros, con defensas, pero claro, este motor non para nunca, funciona as 24 horas do día. Eso lévanos a pensar, se o aire que respira, o seu combustible, non está limpo, que lle ocorre a toda esta maquinaria tan perfecta? Unha pregunta que, sen dúbida, dá para pensar.